O novo goberno de Guatemala, dirixido polo general Otto Pérez Molina, do Partido Patriota, ou máis ben coñecido como Mano Dura, invocou ao exército a este territorio de forma masiva e intimidatoria para comezar a implantación do seu proxecto de Estado militarista, a soamente 4 meses da toma de posesión. A volta do poder dos militares en Guatemala, despois de 16 anos da firma dos acordos de paz, é o resultado dunha estrategia urdida con astucia durante casi 2 décadas, que ten como objetivo a instalación do autoritarismo, a implantación do medo na sociedade, o control dos recursos do país e a desfragmentación dos movimentos de resistencia existentes, xa sexan comunitarios, territoriais, nacionais ou internacionais. Detrás deste feito, vemos que o principal axente desencadeante foi unha empresa galega, Hidralia Enerxía, da que Luis Castro Valdivia, coñecido en Galicia como señor das minicentrais, asociado con concesións de licencias ilícitas durante a era Fraga e con sentencias condenatorias por parte do Tribunal Superior de Justiza de Galicia, é o seu principal benefactor, que está a impor unha central hidroeléctrica nun territorio considerado sagrado polos povos que habitan no territorio. ¡Quiebra y asesina! ¡Quiebra y asesina! Bueno, como comentábamos, o Luis Castro Valdivia ten unha sede de Hidralia aí na Avenida do Exército e ten outra empresa que supoñemos un medio fantasma aquí cerquiña. Pensábamos achegarnos hasta ali para facerlle aí un saludiño na porta. ¡Luis Castro Valdivia! ¡Mata y asesina! ¡Luis Castro Valdivia! ¡Mata y asesina! ¡Castro Valdivia! ¡Pim, pam, pum! Presidente da Confederación de Empresarios, e como é o exalcalde Paco Vázquez, que como pensamos que o temos de aquí moi a man, vamos a ir a comentarlle isto mesmo, pero diante da súa casa aí no Parrote. a outros dous compañeros. A situación agrava o pasado 1 de maio, cando o goberno militarista do general Otto Pérez Molina, descaradamente aliado co capital transnacional, declara un estado de sitio no municipio, ocupando 5 comunidades de varillas, con 500 efectivos militares e 400 policías. Oficialízase así a política do terror de Estado como estrategia para implantar o medo e disolver a xusta e legítima protesta social. Unha situación que lembra tristemente os anos máis cruéis da guerra en Guatemala. Polo momento, hai 9 persoas encarceladas, das que pouco ou nada se sabe, con acusacións absurdas e infundadas como desorde público, asociación delictiva e terrorismo. Detrás das ordes de captura está a coñecida estrategia do Estado de deslegitimar a loita dos povos pola defensa dos seus territorios por medio da criminalización da protesta social e de provocar o terror como forma de paralizar a resistencia. En poucas palabras, de impor intereses alleos aos comunitarios por medio da represión armada. Mentres tanto, os militares seguen nas comunidades atemorizando a poboación civil. Para elas, a militarización pasa polos seus corpos. A presenza de uniformes nos seus territorios convértese nunha ameaza constante de violación sexual. As súas mensaxes contundentes desvelan o vínculo histórico entre militarización, expropiación dos recursos naturais e violencia sexual.
que a invasión militar dos territorios comunais en beneficios de intereses neoliberais ven acompañada sistemáticamente da expropiación dos corpos da mujer. Quero estar segura na miña pel, sen botas que me pisen, nin hidroeléctrica que me chingue. Non quero pagar o prezo da túa luz, nin co meu corpo, nin coa miña vida, nin coa miña terra. Hidro Santa Cruz, cantas mulleres precisan violar para producir luz? ¡Varillas somos todas! ¡Varillas somos todas!